Eu diría que, eu digo, non? Que se morro agora, por exemplo, agora dentro dun ano, que vou no meu tempo en primeiro lugar, que teño xa unha idade, 68 anos non está nada mal, para deixar feitas as cousas nesta vida. Teño a miña filla e os meus netos colocados no mundo, sentiríao por eles, sobre todo por Carlos, que sei que o iba a pasar moi mal sen min, pero fixen o que quería nesta vida. Cantei, que foi o que máis me gustou na vida, bueno, creo que cumprín con todos os desexos que pode ter unha persoa cando ten 68 anos. Ana Quiro, unha das artistas máis queridas polo público galego, morría onte pola mañá tras 4 anos de dura loita contra o cancro. Este verán concedeu unha entrevista a un equipo da Galega, na súa casa de Mera e acompañada do seu marido, Carlos Rivero. Sempre fiel ao seu estilo directo e sincero, Ana non esquivou ningunha pregunta e quixo falar abertamente da súa vida persoal, profesional e tamén da súa enfermidade. Foi unha mañá de conversa na que Ana Quiro nos contou toda unha vida. Toda unha vida estaría contigo, non me importa en que forma, nin onde nin como, pero xunta a ti. Ti como te definirías? Como muller, Sí. moi da miña familia e dos meus amigos, sou moi mandona. Eso, se fora un poquinho menos, pasaba ben. Pero, bueno, hai cousas que non se poden remediar. Tamén ten, quizáis, unha pequena disculpa, se que hai disculpa para ser tan mandona, o ter que agarrar a túa vida soa, criando unha filla, nun mundo artístico difícil, complicado, estar 14 anos da miña vida soa ata coñecer a Carlos, non? Eso tamén me fixo ser un pouco gobernanta da miña vida, non? Vamos comezar polo principio, por Arzúa. Eu quero que me contes cales son as lembranzas que tes de Arzúa, de Castañeda e de Figueiroa. máis da Castañeda e de Figueiroa, porque é onde pasaba os veráns cando viñamos de vacacións, vivíamos en Barcelona, que de Arzúa, porque Arzúa empecé a frecuentala máis xa de maior, xa cando cantaba, contratada e despois sempre invitada á Festa do Queixo. Castañeda, parroquia de Arzúa, no Camiño de Santiago. Un 24 de xaneiro de 1942 nace María Dolores Casanova González. Os 18 meses abandonará a aldea. O seu pai, José Casanova Novás, incorpórase como garda civil nun cuartel en Barcelona. Será o primeiro dos 16 que Ana pisará durante a súa infancia e adolescencia. Cada ano, nas vacacións, volve á aldea para visitar a unha das persoas que máis influirá na súa vida, a súa boa paterna, María Dolores. Aos 6 anos, diagnostícanlle unha tuberculose e volve á aldea para se curar. Pasa un ano en Castañeda. Ali coñecerá Galicia Labrega, unha vivencia que lle deixará unha fonda marca para toda a súa vida. Eu pasei un ano de pequena enteiro, que recordo que todos os nenos da aldea iban con zocos e eu obliguei os meus avós a que me compraron os zocos, escarallei os pés. Iba na grade, sentada, cando meu tío iba á leira. Aprendín todo o que se pode facer un labrador en Galicia, aprendino así aos 6 ou 7 anos. Pero ese ano marcoume moitísimo, eu aprendín moitas cousas de Galicia, a querela, a darme conta de que eu realmente, aínda que na miña casa en Barcelona sempre se falou galego, aprendín o que era ser galega. Foi cando tiveches esa vinculación tan especial ou estableciches esa vinculación tan especial coa túa avoa? Sí, xa cando era pequeniña eu recordo que o mes que pasaba con ela era un amor, era unha persoa agarimosa, moi entrañable, unha persoa que cando iba á feira, por exemplo, recordo que me traía unha laranxa, e eu agardaba na corredoira sempre que ela viña co cesto, baleiro o cesto dos queixos, pero que agardaba sempre por ela na corredoira, non? E traíame esa laranxa que eu recibía, máis que como laranxa en sí, porque daquela non a sabía,
pois porque ela se acordaba de min na feira para comprarme, non? Quixena moito. Faltoume cando eu tiña 10 anos, pero non hai día que eu abra os ollos que non me lembre dela. A primeira persona que lle pedín que me curara cando caín enferma foi a ela. Sempre a teño moi presente toda a miña vida. Eu que viñen de ala lonxe, buscando que ali non tiña, todo modo esta terra que non pudo darme a miña. Fume da miña terriña, con vaguas nos meus olliños, pensando voltar un día pra bicar os meus velliños. Trouxen algo de morriña. Nos presentaron amigos comuns nunha actuación que ela fixo en Arzúa, e a partir de aí, pois, eu pudena saludar pouco tempo despois nunha visita que fixen na Coruña. Estaba ela comendo e acerqueime a ela e recordo que a primeira cousa que me dixo foi que estaba moi enfadada. Estaba moi enfadada porque houbera unha manifestación en Arzúa para reclamar, bueno, cousas de xulgado, e dice, e a min tuvestesme que haber avisado porque eu son, ante todo, unha arzuana. Eu tiña que ir con todos os de Arzúa con a pancarta. A partir de aí empezamos a chamarnos, a falar, a vernos, e foi unha amizade que durou e sigue durando e que durará pois mentras poidamos tela aquí e alá, porque desde logo foi unha amiga e é unha amiga de verdade. Realmente os galegos non nos diferenciamos entre ser aldeanos ou non, senón en reconocelo ou non. No fondo somos todos uns aldeanos, pero pois hai quen non nos reconoce. Eu tendo a reconocelo, a veces incluso hipertrofio ese reconocimento, gústame ser da aldea, creo que hai unha sabeduría de vida que non se debe de perder, e a ela gustáballe o mismo. Nunha aldeiña galega, 4 casas e a parroquia, unha fonte, 4 leiras, no camiño de Santiago e no concello de Arzúa, rodeada de piñeiros arrolados pola lúa. Miña nai dicía que deixei o biberón e collín o micrófono. Eso supoño que é unha metáfora que ela utilizaba, non? Pero si lembro que cando ela tamén me axudou a recordalo despois, pero que cando eu era pequena, cando tiña 2 ou 3 anos, cando había unha festa na casa, pois, ou polo Nadal, ou fin de ano, ou un santo, o que fora, subíanme en riba da mesa, cando xa acababan de cear, contaba chistes, cantaba, recitaba poemas, tan pequeniña, fíxate, me encantaron sempre as poesías, todo o mundo decía, esta nena vai para artista. Eu tiño clarísimo, ademais. Cando cheguei a Cedeira, sendo aínda unha cativa, quedei para sempre prendada daquela fermosa vila, ca súa praia moi branca e cas brancas galerías, e con aquel San Antonio envidia da romería. Creo que estiveches en Cedeira tamén, sí. E ali xa empezaches un pouco a intentar buscar un camiño polo mundo da música. Creo que fixeches algo en algunha radio. Mira, don Cesarito, que era o cura, o novo da parroquia de Cedeira, montou unha emisora de radio, faloche do ano 50 e pico. Eu debía ter, pois, 8 ou 9 anos, nací no 42, 10 anos tería. Entón, montou unha emisora de radio e facíanos ir a cantar. Os que cantábamos no coro da capela, íbamos a cantar tamén a emisora. Eu recórdome cantando El abedul, que era unha canción rusa preciosa, que decía así máis ou menos lloran solas en el aire, tararirorirora. Non me acordo moito da letra, pero a música recordo perfectamente. En Barcelona, cando tiña 16 anos, nunha festa do Pilar, que é a patroa da Garda Civil, no cuartel, o cuartel tiña
moitos pabellóns, e no medio había un patio moi grande. Cada día do Pilar facías unha festa impresionante, con palco, con orquestas, con atraccións. Ese ano foi o primeiro ano que eu subín a un palco de profesionais a cantar. E despois outra cousa, había un micrófono e unha pequena emisora de radio, por si había algún recado que dar pola megafonía, pois fulanito que se presente en tal sitio, menganito que suba a comer, pos nenos que vivíamos no cuartel, non? Eu pasaba o día con o micrófono ese desa pequeniña emisora cantando. E houbo unha señora que dixo, pero esa nena non calará algo durante o día. Eu dixenlle palabras textuais, algún día pagará por ir a verme cantar. E foi certo. Sí. Ao cabo dos anos, unha vez vina nunha festa e díxome, ti te acordas desto? Pois sí, pois eu son aquela señora que che dixen que por que non calabas algo. Curioso, non? Que pagaba para ir a verme ao Teatro Victoria de Barcelona. La vida ya no se explica sin tener apartamento, conquista del siglo XX, el siglo de los inventos, con vino flamenco y flores, en él quiero ser feliz, en Málaga lo he comprado y en Málaga he de vivir, allá en Marbella y en Torremolinos, en Estepona... Escapábame con unha irmán que me siga a min nos anos, eu son a pequena, escapábame a San Feliu de Llobregat, a unha emisora de radio, a radio sempre moi ligada a min, ou eu ligada á radio, escapábame a esa emisora porque facían os domingos pola mañán un programa de cara ao público donde os que non sabíamos donde cantar íbamos ali e deixábanos cantar. Pero un día cheguei á casa e meus pais tiñan a emisora posta e acababan de escoitar que María Dolores Casanova González era aquela nena que tiñan na casa, non? E miña nai díxome que me partía as pernas se volvía a escoitarme cantar nunha emisora ni en ningún sitio. Despois caseime aos 19 anos, tiven a miña filla aos 20, e cando tiña a nena 3 anos, máis ou menos, o matrimonio non iba ben. Eu sabía que tiña que empezar a buscarme a vida traballando para manter a miña filla, porque tiña claro que se me separaba a nena iba a continuar comigo. Entón pensei en volver a retomar esa carreira non comenzada artísticamente nin profesionalmente, pero a ver que pasaba, non? Fume a examinar a Sociedade General de Autores, porque tiñas que ter un carné do sindicato de artistas, e fume a examinar o Teatro Campsa de Barcelona, deron o carné a primeira, e xa a partir de aí empezaron, levei fotos a representantes artísticos de Barcelona, e a partir de aí, hasta agora, non deixei nunca de cantar. Foi aí cando María Dolores se converteu en Ana Quiro. En Ana Quiro, sí. Puxo o nome de Ana Quiro. Ana escollino eu porque sempre me gustou o nome de Ana, non me gustaba o nome de María Dolores. Eu escollín o nome de Ana, e despois o de Quiro escolleuno o pai de Sonia Bruno, que foi unha actriz moi famosa nos anos 60, que estaba na Radio Nacional de España en Barcelona, e díxome, Quiro te quedaría moi bien porque es como exótico, como suena japonés, e daquela todo o que viña de fora abríase os brazos moito máis que o que viña de dentro da casa. Daí naceu Ana Quiro. Ela tivo que escoller, como todas as mulleres, para recoñecerse. Ela contou nunha entrevista con Úrsula Heinze no ano 89-90, coido, despois saímos varias mulleres nun libro que se chama así, publicado por Xerais, pero contou que súa nai embarazada de 9 meses estaba vendendo queixos en Arzúa. Eu coido que sea a Ana da resistencia, que sea a Ana de facer o que hai que facer en cada intre, que sea a Ana que facía cousas agachadas fuxindo do cuartel da Guardia Civil para ir aos concursos radiofónicos clandestinamente. Ese a Ana que ve que lle poñen a maletiña á porta cando o seu pai o sabe e sabe convencelo de que cantar non é malo. É a Ana que se separa cando ainda obviamente non existía o dereito a se separar, cuidado. Cando eu dixen a miña nai que me iba a separar,
recordo que a reacción dela foi: prefiro verte morta debaixo dun camión que separada e que me fagas baixar a cabeza de vergonza. Porque daquela que non se separaba ninguén. Todo o mundo aturaba aí o que fora. Si eran malos tratos como si era outra cousa, que non foi o meu caso, non? Pero non querían de ninguna maneira. A miña familia foi a primeira en poñerse en contra e tardaron moito tempo en admitir esa separación. Pero eu conseguín a custodia da miña filla, continuei traballando para ela e criei eu sola. Teus pais non viven ben cando están xuntos e queren outra vida escomenzar, e ti tes que quedar sollo cun deles, pois mañán xa se van a separar. Eu normalmente, como traballaba en Cataluña daquela, facía as festas de todos os povos de Cataluña. No verán chegaba a facer 70 fechas incluso, non? En diferentes poboacións. Recordo que un ano, en xaneiro, en febreiro, máis ou menos, non tiña aínda nada para traballar no verán, non tiña ningunha gala para facer no verán. Entón dixen eu, non podo manter unha filla, unha chica de servicio fixa na casa, un colexio francés onde iba a miña filla e todos os gastos que conleva unha casa, non? Teño que facer algo para traballar no que sexa. E daquela fun a unhas reunións que facían de xabóns americanos que se chamaba Best Line. Había que dar 125.000 pesetas daquela por comprar os xabóns. Eu pedínos prestados porque non os tiña e vendín os xabóns hasta que empezaron a sair as galas. En canto empezaron as galas, pois daquela deixei no xa e dediqueime. Aínda había pola casa fai pouco tempo, antes de vender o piso de Barcelona, aínda había algún bidón na terraza deses xabróns. Quizás non o quixen tirar para recordarme que a vida é dura e que hai que aforrar cando se traballa. E aqueles bidóns de xabrón recordábame que había que loitar. Eu recordo un momento que viña dunha romería conducindo, xa tiña coche daquela, viña conducindo, iba cara a casa, estaba tan abatida, estaba saturada de traballar tanto e claro, daquela gañábase menos cartos, evidentemente. De loitar, nunha palabra, non? Loitar sola por unha filla, apañar todos aqueles gastos que tiña o ter unha casa e unha filla, un colexio e todo eso. Entón, pasou pola miña cabeza a idea de deixar ir o coche por un terraplén abaixo e matarme. Por sorte, pensei na miña filla que estaba dormindo na casa tranquiliña e agardando por mí. Decidín continuar na carretera e non facer esa burrada que non era máis que unha burrada, non? Un momento de indecisión e de non sei, de estar mal, non? De toparme mal. Aquilo pasou, a Deus gracias. Verde campiña, dormida al sol, verde esperanza que fue de nuestro amor. Del valle umbrío ya el cielo no es azul, la flor se muere porque te fuiste tú. Todo lo llena tu ausencia y mi inquietud. Pois mira, a Guardiola coñecino, ou coñeceume mellor ele a min, en festas, coincidíamos en algunha festa, e el montaba no inverno, porque no inverno non se traballaba moito. Eu traballaba, por exemplo, no inverno, porque iba a salas de baile a cantar, con un grupiño que montara en Barcelona. Pero antes diso, el montaba uns espectáculos para viaxar por España, cada inverno escollía unha zona de España para traballar. Ese inverno tocaba o Levante, Valencia, Alicante, Murcia, e toda esa zona, e contratáronme como cantante de copla, porque eu cantaba copla ao principio, non? Entón, cantaba, facía dúas saídas no teatro, e cantaba na primeira parte unha copla, e na segunda cantaba unha canción máis moderna, non?
E gustoulle tanto a canción moderna que dixo, vas a deixar a copla e vas a cantar en moderno. E dixen, bueno, entón empecé a cantar Melodijo Pérez, Cartagenera, todas as cancións que no ano 65 estaban en auge, estaban de moda. E iso foi nese ano, no 65. Despois, xa no 66, contratoume Mari Sampere para o Teatro Victoria de Barcelona. Estive 3 meses e pico ali con ela e despois fixemos unha turné de outros 3 meses tamén por España adiante, non? Polo Levante, por Cataluña e polo Levante español. E, bueno, a partir de aí sempre traballei. Xa non tuve máis baixón co dos xabróns e despois nunca máis volvín a ter un problema. No ano 68, no 66, empecé a gravar na casa de discos Belter. Colléronme na casa de discos e empecé a gravar. E colleron a costume de enviarme aos festivais en representación da casa discográfica, aos festivais das cancións que había en España. Fun de representante de España á Illa de Malta, trouxen o premio á simpatía, a cantante máis simpática do festival. Despois estiven en Málaga, conseguín o 3º premio, había artistas internacionais como Ana Rita Spinacci, Toni Dallara, había moitos artistas de fora, non? E ali conseguín o premio de bronce en Canarias, en Mallorca, en Menorca. Ao final sempre me traía o 3º premio e como é de bronce empezaron a chamarme la chica de bronce. Non me lembro cando non coñecía a Ana Quiro. Para min sempre estivo ali. Sabes, porque as súas cancións, a súa música sempre estuvo rondándome. E como meu pai é emigrante, pois, sabes, ese sentimento de terra trasladaba a xente que había por aí, e meu pai ainda viña cos casetas, bueno. Pero cando a coñecín personalmente foi no programa de Tardes con Ana, que eu empecé ali de colaborador, seguín de guionista e, bueno, e rematei de subdirector do programa, bueno, e un placer traballar con ela. E como a nós nos une o Deus da música, que compartimos a mesma alma, aínda que un distinto corpo, pois con Ana Quiro podes pensar en alto, non hai fallo. Foi premiada como mellor intérprete de vivo cantando, aínda que pois non foi Eurovisión. E, bueno, eu como 5 veces campeón do karaoke de Coristanco, pois, claro, me sinto moi identificado con ela. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando, pero me pregunto que tu amor hasta cuándo podré guardarlo muy dentro de mí. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando, solo quiero que me digas qué está pasando, que estoy temblando de estar junto a ti. Desde que llegaste ya no vivo llorando, vivo cantando, vivo soñando, pero me pregunto que tu amor hasta cuándo podré guardarlo muy dentro de mí. Primeiro escollían o intérprete que nos iba a representar, ese ano foi Salomé. E despois nos deron unha canción a cada un de 21 artistas, aos 21, unha canción nova, inédita, e tiñamos que cantala en 3 noites e iban eliminando a primeira noite 10, a segunda outros 10 e a terceira quedaban pois, máis ou menos, non me acordo se eran 7, 8 ou 10, pero iban eliminando na primeira noite uns, na segunda outros, e na terceira, xa dai desas que quedaban, había que escoller a canción que nos representara en Eurovisión. Eu tiven a sorte de cantar vivo cantando. Entón escolleron a canción que eu levaba. E, bueno, de alguna maneira, o éxito de Salomé rozoume moitísimo a mí. Que para ti Galicia? Que significa para ti? Sigue sendo o meu lar, o meu fogar, sigue sendo ese curruncho verde importantísimo na miña vida e que me moveu tantas veces a coller un avión con moito medo, a maioría delas, pero non me importou con tal de levar un sospiro, un anaquiño
de suspiro da nosa terra aos nosos emigrantes. Galicia sempre foi moi importante para mí. Siga sendo. Canción garimosa na lingua galega, na que toda a vida cantou con pasión. Na miña casa, meus pais nunca falaron en castelán. Meu pai nunca aprendeu o catalán e miña nai tampouco. Entón, falaban en castelán porque tiñan, lóxico, non? Sabían falar en castelán e falaban en castelán cando iban pois, a unha tenda ou con alguén que non era nos cuartéis. Xuntábase moita xente que uns eran de Cuenca, outros de Andalucía, outros de Extremadura. Entón falaban en castelán cos demais. Pero na miña casa sempre se falou en galego. Eu creo que, salvando as distancias e salvando os estilos, Ana Quiro é a nosa Tina Turner. A nosa cultura é unha cultura de moitas carencias e era moi importante que no ámbito da música lixeira, da música de verbenas, houvese unha referencia propiamente galega. Ese papel asumiuno por unha parte Pucho Boedo, pero con un maior signo de galeguidade Ana Quiro, porque Ana Quiro fixo no escenario e no ámbito da música popular de verbenas que o galego e Galicia foran o seu estilo artístico, a súa marca de distinción. Cando cantei por vez primeira Galicia Terra Bella, empecé a cantala en Barcelona, en Cataluña, nas festas. Entón, pedíalle disculpas ao público. Primeiro cantaba La Moreneta para ganalos, para facelos meus, e despois pedíalles disculpas porque se iba a cantar na miña lingua, que eu era galega, que iba a cantar en galego, pero que era, pois, un himno á miña terra como eles tiñan os seus, non? Bueno, pois conseguín que a xente se puxera de pé aplaudindo con Galicia Terra Bella. Ven, queridiño, ven, que che quero dar todo meu amor. Quero che cantar Galicia, quero che cantar Galicia desde este lado do mar. As penas que levo dentro que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar, que por ti me fan chorar. Quero che cantar Galicia desde este lado do mar. Coñecín a canción a través de Manuel Muñiz, que era o seu autor, fíxome escoitar e eu salindo do despacho del cantando a canción. Eu dixen, isto é moi boa señal, quere decir que se pega. Eu non vivía aquí, eu non sabía que esa canción xa era popular das Rías Baixas, era unha canción popular, pero el engadiulle unhas estrofiñas que hai polo medio, o ben queridiño ben e tal, e quedou unha canción moi bonita. Entón, a loita miña foi chegar a Barcelona, falar coa casa de discos e pedirlles que me deixaran cantar en galego unha canción no próximo disco. Que non de ninguna maneira, que non, porque limitaba as ventas solo a galegos, que tal e que cual, que non se estilaba cantar en galego. Eu dixen, pois, facédeme caso, non é máis que unha canción, non vai pasar nada, o resto vai ser en castelán. Bueno, ao final, despois de moita loita, deixaronme cantar a canción en galego e pediron disculpas ao final porque en 2 semanas vendín máis de 100.000 cassettes. En 2 semanas. Deberon quedar poucos galegos que non levaran o casete Ana Quiro no coche. Porque hasta recordo unha vez unha anécdota que me contaron que un escritor noso galego foi a Patagonia e levaron a percorrer a Patagonia nun coche. Era galego o señor que o levaba e levaba un casete Ana Quiro no coche. E pa ida e pa volta e todo o viaxe, Ana Quiro no coche metida. Ou seja, que quero dicir que cheguei moi lonxe. Arrastrache lo cuco las fallas e fixeche la cama no chan, que mollache la berberechiña, que a tiña sequiña do brán, que a tiña sequiña do brán, que a tiña sequiña do brán. Arrastrache lo cuco las fallas e fixeche la cama no chan. Fun 30 anos emigrante en Cataluña. Aínda que me trataron tamén que si a palabra emigrante se lee ou se pensa ou se di como persoa allea a un lugar, eu nunca me sentín allea en Cataluña. Creo que foi en Caracas que deches un dos concertos máis multitudinarios da túa carreira. En Venezuela, sí, en Caracas. Foi no centro galego que teñen, eles teñen un centro galego en Caracas cidade,
e teñen outra sede, tamén galega, en Vallefresco, que está como a uns 35 kilómetros de Caracas. E ali teñen, bueno, unha sede enorme, un lugar con barbacoas, con todo tipo de romería, todo que se pode facer nunha romería en Galicia o teñen ali, non? E ali xuntei 24.000 galegos nunha actuación. Pois mira, a primeira vez que vin a Ana foi no Casino de Berna. Era eu unha nena moi pequena e entón había un gran acontecemento que era que se ian xuntar pois unhas 1000 persoas nunha sala para ver alguén que suscitaba pois unha profunda emoción entre toda esa xente, non? E cando entrei ali, pois todo o mundo pois aclamaba, non? E vin unha muller moi guapa e eu vía a meus pais moi emocionados e iso tócache profundamente como cría, porque dis que pasa aquí, non? E despois sí que me fun dando conta que aquela muller que meu pai se empeñaba en sacarlle fotos ás pernas porque non chegaba a sacarlle un plano inteiro, pois que era esa muller da cal soaban cintas na casa, no radiocasete, desde aquela, non? E fíxate que a min, eu penso que Ana Quiro me gustou dende sempre, sobre todo primeiro por herencia, non? Por herencia emocional, porque eu creo que naquele momento Ana Quiro significaba a raíña sentimental de Galicia, non? Era unha persoa crucial na vida dos galegos, porque era esa persoa que cantaba a esperanza, non? E que falaba na súa lingua, unha lingua que non sempre se sentía garbo con ela de portas para fora. Entonces era como ela canta no noso idioma e iso era algo como moi inusual, algo moi espiritual, moi bonito, motivo de moitísima alegría, non? Na emigración ela era a raíña emocional. Que deixan os seus fogares para emigrar a outras terras, buscando novos lugares, abrindo novas fronteiras, aínda que deixen a vida para morrer na súa terra querida. Ti sempre dixeches que te considerabas emigrante e quizáis por eso os emigrantes galegos en Europa, en América, sempre te reclamaban e sempre tiveron un gran cariño, e os entendías. Claro, sobre todo os que eu entendía, porque eran xente que, como eu, botaron de menos a Galicia durante moitos anos. Pensa que eu, como viña de pequena, eu sempre tiven na miña cabeza que se un día me afincaba nun lugar, botaba raíces nun lugar, tiña que ser na miña terra. Entón entendíos perfectamente, porque ao final acabaron, a maioría deles, acabaron vindo a vivir a Galicia. Na taberna do meu compadre fun polo vento e vin polo aire. Na taberna do meu compadre fun polo vento e vin polo aire. E como cousa de encantamento fun polo aire, vin polo vento. E como é cousa de encantamento fun polo aire, vin polo vento. E pousa, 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 e non me toques aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toques aquela cousiña. E pousa, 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 e non me toques aquela cousa. E pousa, pousa, xiña, e non me toques aquela cousiña. Os galegos e as galegas somos un pobo de artistas e temos un lugar onde expresamos o noso talento por excelencia, que é o campo da festa. Ese sitio onde imos vestidos de festa e onde, ao compás das melodías que nos traen no palco, os músicos acadamos o éxtase, a catarse, a paixón. É un circuito maravilloso que está a marxe dos grandes medios de comunicación. Ben, nese circuito, festa a festa, ela acadou a condición de raíña absoluta. Tive unha ocasión de coñecela e desde entón declárame como un ser radicalmente anaquirizado. Porque esta muller é unha muller sol,
todo ilumina, reparte talento, reparte cariño, e aparte hai que reivindicala sempre a Ana, bueno, perdón, Ana Quiro non hai que reivindicala nada, simplemente collela como un referente de realización persoal. Nun mundo tan machista, digámoslo claramente, como era o mundo do espectáculo nos anos 70, 80, 90, hoxe en día, como foi quen de abrir o seu rego, de desenvolver a súa carreira, de crear un espectáculo propio, unha compañía propia, unha casa de discos propia, a raíz das súas operacións, fixémoslle unha entrevista no programa que facíamos na Radio Galega, Aberto por Reformas. Entón, estivemos a falar de terreos bastante inéditos da súa obra, como, por exemplo, Ana Quiro, referente ideal das drag queens deste país. Xa sabes que ela moi contenta, que este día as perrucas, que compartían traxes, e esa peza Pídechas o corpo, meniño, estou disposto, cariño, a darche caña, que o himno por excelencia das festas gays de Galiza. Despois de escuitar a Rafaela Carrá, despois de escuitar a Sobrevivirei, aparece sempre Ana Quiro pletórica. Pois ben, rematou o programa con esta despedida. Dixo, bicos para todos, eu sí que estou aberta por reformas. Eso sí que hai que ser moi grande, hai que ter corazón para dicir esas palabras, converter un problema en esperanza e en futuro. Por lo tanto, raíña das cosas bonitas, bico saíto, Ana Quiro. Pídechas o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como que me poñas a tiro, vas a saber, queridinho, aquí que manda. Pídechas o corpo, neniño, estou disposta, cariño, a darche caña. Como que me poñas a tiro, vas a saber. Eu chegaba a romerías co meu coche, conducindo o meu R8, que daquela tiña un R8. Non, nos 70 xa tiña un R18. Pero iba a romerías, ensaiaba primeiro cunha orquestra, que era de Marín. A primeira que tiven foi de Marín, que a tuven durante moitos anos. Con eles tamén iba a Suiza, contratábanos en Suiza venres, sábados e domingos, e a min sábado e domingo. Entón, eles xa estaban ali, tiñamos as cancións ensaiadas daqui, e cantábamos, acompañábame. Non éramos xefa e músicos, éramos compañeiros que loitábamos polo mesmo, por quedar ben nas romerías, porque a xente se fora contenta, porque esa festa houbera comisión de festas o mellor de outro pobo que nos contratara po ano seguinte. En unha palabra, loitar xuntos polo mesmo. Ana Quiro é unha tola que todo fai ao revés. Vístese pola cabeza e vístese polos pés. Bailaches, Ana Quiro. Bailei, si señor. Dime con quen bailaches. Bailei con meu amor. Bailei con meu amor. Bailei con meu amor. Bailaches, Ana Quiro. Bailei, si señor. Ao principio da miña carreira teño actuado na parte traseira dun tractor alumeada por un camión. Cos faros do camión. Cos faros dun camión, o camión encendido, e os faros do camión enfocándome a mí mentras cantaba, e cambiándome no sitio onde tiñan os apeiros de labranza dos animais. Cheirando a corte que non vexas porque a corte estaba pegada. Pero sí, pero tamén eso te fai humilde. Eso enséñate moito. Enséñate que si ao principio tes eses comezos, non te debes subir nunca a parra. Debes sempre acordarte e poñer os pés na terra, que creo que é algo que eu aprendín. Despois, tiña palco, tiña orquestra, tiña amplificación, tiña luces propias, tiña de todo noso, pero disfrutando delo, non presumindo delo. Toda unha vida estaría contigo. Non me importa en que forma, nin onde, nin como, pero xunta a ti. Pois mira, atopeino de casualidade total cando eu comprei esta casa aquí en Mera, foi no ano 79. Eu viña sempre desde a Coruña, cando viña de ensaiar ou cando viña de calquer cousa da Coruña. Un día, ao pasar por Santa Cruz, vin un mesón que se chamaba Mesón do Labrador. E o nome xa me tirou, tan galego, dixen, aquí ten que se comer de maravilla. Entrei,
os donos eran Carlos e as irmáns e os cuñados. Bueno, parei ali a comer a primeira vez e despois sempre que podía paraba a comer ou a cear o que fora. Eu pensei que Carlos, que estaba na cociña, ele cociñeiro, estaba casado coa súa irmán, a máis nova, a que lle sigue a él, digamos. E a verdade é que nunca o mirei como un home, non? Pero un día parei a cenar, era un domingo pola tarde que eles non abrían o comedor, solo o tipo mesón, saliu el, en vez de atenderme unha das súas irmáns, como sempre facían, atendeume el. Díxome, que quere cenar? E dixen, pois a verdade é que non teño fame, pois voulle preparar un rape á plancha que vai chupar os dedos. Bueno, foi pa dentro, preparou o rape, serviumo, empezamos a falar, el de pé, eu comendo sentada. Chegou un momento que a min xa atender o plato, atendelo a el tan alto, digo, séntate, porque é moi incómodo falar así, non? Sentouse, empezamos a falar, entereime que era solteiro, que nunca estivera casado, xa me empezou a gustar, gustoume moito a súa maneira de ser, a súa sencillez, el físicamente tamén era guapísimo, sigue sendo. No, a verdade é que era moi guapo. Era unha cliente boa, bonita, o sea, agradable, pero non sabía que era Ana Quiro. Non coñecía a súa música, pero non coñecía o seu físico. Miñas irmáns chamábana a clienta das pelexas, porque sempre viña con pieles, que era unha persona que tiña moito... Con pieles sintéticas, hai que decirlo todo, É certo. E un día había un homenaxe a Pucho Boedo, que estaba moi maliño, miñas irmáns foron a velo, e a volta, cando chegaron de volta, dixeron, a que non sabes quen é a nosa clienta das pelexas? Pois nin idea. Pois é Ana Quiro. Foi unha sorpresa moi agradable. Xa queríamos, pero non sabíamos que era artista. Porque te quiero amor, me quieres tú, lo que digan de los dos ya me da igual. Que te odiarán, que te dirán, que digan misa. Non foi un flechazo para nada, porque ele é unha persoa que sempre coidou moito da súa familia. De feito, deixou un restaurante que tiña en Inglaterra, propietario dese restaurante con 2 socios, e veuse para aquí cando morreu súa nai para xuntar a todas as irmáns e montar un negocio xuntos. Entón, el sempre foi o cabecilla, sendo o máis novo dos irmáns, foi sempre o que axuntou, digamos, a familia, non? E el tiña na súa casa daquela unha irmán e un cuñado, que o cuñado estaba moi maliño, estaba morrendo, non? Entón, el deixaba de traballar no mesón pola noite e o primeiro que facía é correr a Coruña pa o seu piso para atender ao irmán, ao cuñado, que había que poñerle oxígeno e había que atendelo, non? El non pensaba en sair, nin en divertirse, nin nada diso por ese motivo. Entón, eu pois non salía con el, evidentemente. Ata que un día unha sobriña, unha rapaza que está casada con sobriño del, pois enredouno para sair xuntos os 6. Dúas sobriñas e 2 sobriños e non os 2. E fomos a bailar. E aí atreveuse do meu primeiro bico mentras bailábamos, que sempre me acordarei que foi Desde que tú te has ido de Mocedades. Esa canción foi nosa canción toda a vida xa. E aí empezou o romance, cando nos empezamos a namorar. Eu estaba pasando un mal momento e non tiña ganas de nada por problemas familiares. E tamén estaba un pouco canso, xa iba a cumprir 40 anos, estaba un pouco canso de outras relacións que non saíran adiante e non quería saber nada. Pero Ana chegou tan guapa, tan espléndida, tan simpática, e pouco a pouco, pois nada, foi aparecendo o amor e chegou de verdad, realmente. O máis importante dela é como é, como sinte, como quere. É unha persona que sabe querer. Realmente, o sea, é única neso. E faite sentir importante. O sea, aínda que non o sexas, si eres... Non é o teu caso.
Bueno, pero pode ser, non? Pero, a ver, para ti sempre foi tan importante que eso me fai sentir ben. É que fuche eres importante. Sí, pero non tanto como ti me consideras. Bueno. Para nada. Como ves, é moi humilde, é moi... Non, é que é verdad, que é verdad. A verdade é que parece que estabas predestinados, ti levabas moito tempo Sí, sola, 14 anos separada, sí. Carlos Eu decía 40. que 40 solo. E entonces vos encontrades. Casastes vos por primeira vez polo civil, como decías antes, pero hai moi pouco que vos casastes pola igrexa. Como foi eso? Por que decidistes casarvos pola igrexa? E como recordades ese día? Carlos, veña. Veña, que falache menos. A ver, eu tiña ganas de casar pola iglesia porque son católico, porque o noso mellor amigo é cura, e porque me apetecía. É o cura de Mera, ademais, don Manuel. É o cura de Mera, sí. E foi unha boda preciosa, porque esta sí que foi desexada. A primeira tamén, pero non éramos un daquela. Era Ana, co seu temperamento, ca súa forma de ser, era eu a parte, moi distintos. Éramos moi distintos e non estábamos aínda acoplados. Pero agora, aos 25 anos, é que somos unha sola persona. Vivimos un para o outro e pensamos en nós en todo o mundo. A ver, pensamos en... Pero ela é o primeiro sempre. Esta boda foi a máis importante da miña vida. Foi un día precioso. A boda foi fermosísima, preparámola con moita dedicación. Foi unha boda moi íntima, moi familiar, onde estuvo a familia e os amigos. E, por consiguiente, foi unha cousa preciosísima porque arroupamos con moita intensidade, con moita emoción, esa ceremonia naqueles Carlos e Ana estaban felicísimos ese día. Hai un dito que, según o que, detrás dun gran home hai unha gran muller. E aquí había que cambiar a oración por pasiva. Aquí detrás dunha gran muller hai un gran home. Carlos sabe ocupar perfectamente o seu posto. É dicir, sempre vai en segundo lugar, deixa que a protagonista sea sempre Ana, e el vai nun segundo lugar facendo un papel fabuloso, maravilloso, impresionante. E é unha persoa que soupo ocupar o seu posto, digamos, como manager dun artista, e sobre todo, para min, ten unha importancia vital, como sabe comportarse agora na enfermedade de Ana, estar aí sempre ao pé do cañón, con un afecto, un cariño, unha dedicación. De Carlos teño que decir que da mesma maneira que coidou da súa familia, coidou tamén de meu pai cando se puxo maliño, quedou paralizado de medio corpo, estaba nunha residencia en Barcelona, a min dábame moita pena velo só, sin a súa filla ali, falamos de traelo para aquí, para a nosa casa, e el dixo: ti eres a que tes que tomar a decisión, eu vou cuidar del como se fora da miña propia familia, así que ti tomas a decisión que queiras que eu te vou a respaldar. E trouxemos a meu pai de Barcelona para aquí, fuxindo, porque tivemos que sacar con un notario, con 5 testimuñas da residencia, porque senón non o deixaban sacar. Miña nai era a que o puxera ali dentro, non? Fomos ca caravana a Barcelona, e trouxémolo na caravana de noite, e viaxamos aquí, e el, Carlos, foi o que realmente coidou de meu pai. As cousas foron así, eu ofreciña a miña nai que se viñeran os dous para aquí e coidar dos dous nós, e ela atender a meu pai simplemente facerlle compañía, sin máis, porque eu sempre tiven aquí unha persoa na casa que coida da casa e que limpa a casa e que só tiña que coidar de meu pai falándolle, non? E miña nai non quixo vir, e entón era Carlos o que o cuidaba, e eu. Tiveste sorte no amor, entonces? Moita. A mellor lotería de toda a vida. O premio gordo. Esos tus lindos ojos, de tus labios rojos, que no olvidaré. Hoy esta canción que lleva alma, corazón y vida, estas tres cositas nada más te doy, porque no tengo fortuna
rosas te ofrezo, alma, corazón y vida y nada más. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. Alma para conquistarte, corazón para quererte y vida para vivirla junto a ti. A televisión convértese nun espazo recorrente para Ana Quiro, no que atopa canle para seguir en contacto co seu público. As súas actuacións en galas del sábado en Televisión Española serviránlle de plataforma para continuar a súa vida artística. Da man de Xosé Lois Blanco Campaña e no programa Ruada actuará por primeira vez na televisión galega. Donde queira que vaya, troncho que troncho. Será no 1996 cando presente o seu primeiro programa, Toda unha vida. Nel combinábanse música, entrevistas e humor. Tardes con Ana suporá a súa consagración como presentadora. No 2004 probará sorte como actriz na serie Miña sogra máis eu, onde facía un dos papéis protagonistas. Como a ledicia e a ilusión non ten idade. Aínda que Ana xa coqueteará antes coa interpretación facendo un cameo en Mareas Vivas. Quero dar todo meu cariño. A súa presenza na galega seguirá vinculada a galas, festivais ou programas onde a música é a protagonista. O contacto ca televisión eu creo que foi máis importante para min aínda que o contacto ca música. Porque era un mundo máxico, era un mundo que ademais, por exemplo, en Toda unha vida era un programa máis disperso, non? Pero en Tardes con Ana era un equipo moito máis apiñado. Eu non me sentí nunca tan ben tratada, tan contemplada, tan mimada, tan importante. Era como se fora un deus eu ali no programa, non? Pois acabamos sendo como unha familia, non? Tanto diante como detrás das cámaras. O noso Carlos, aínda hoxe, cando Carlos Jiménez máis eu falamos do home de Ana, pois dicimos o meu Carlos, o noso Carlos, cariñosamente, porque era como Ana lle chamaba, e ao final Carlos tamén era un máis da familia nosa, non? Niña, sen ti non ten sentido a vida, a tarde non vai ser a mesma, e que farei as noites sin a repetición. Eu plantexábame entrevistar a xente como se fora na miña casa, non? Como se fora no salón da miña casa. E se se me ocurría facerlle unha pregunta, porque pensaba ademais que a xente desde as súas casas tamén lla faría, aínda que non fora moi convinte a pregunta, non fora demasiado correcta, eu facíalle tamén. Eu teño pelexado cos invitados, cousa que despois na dirección me decían: oye, vai a modo que son invitados, non é para que te pelexes con eles. María, escoítame, non te obceques, escoítame. Teu pai é feliz porque evidentemente lle dades cariño, vos ten a vos, ten os netos, pero el, cando marcha pa a cama, non ten unha persoa coa que falar. El, cando quer ir de viaxe, non vai a ir sempre con vos. Bueno, E moitas outras cousas que se fan coa parella e que evidentemente el non ten e non pode facer. Eu creo que el xa disfrutou o que tiña que disfrutar, agora que disfrute os fillos. E que, sí. María, non estou... E creo... A ver un momentiño, María. Creo que ninguén do público está de acordo contigo. Por favor, enfocade o público, a cámara que enfoque o público. Nadie, María, está de acordo contigo. Eso é un egoísmo moi grande pola vosa parte se pensades así. Ana. María, o gallá que a vida non te poña no apuro, na tristura,
de perder o teu compañeiro e que ninguén che teña que decir que nesa casa, que teus fillos nunca che teñan que decir que nesa casa non queren outro home, porque entón te acordarás de que falache unha vez con Ana Quiro e que che dixo que eras un egoísta de tomo e lomo. Boas tardes. Eu recordo que unha vez contei que cando a miña filla tiña 17 anos, tiña noivo, eu marchaba un mes a México. Entón, pensei, o máis normal do mundo é que aproveiten a casa que estará soa mentras eu vou a México. O que non quero é que a miña filla non este preparada para se ocorre, non? Collín e leveina ao meu ginecólogo. E dixenlle que quería que a mirara, que lle dera unhas pastillas anticonceptivas. Estouche falando de hai 20 e poucos anos. Sí, pero ti pode ser miña filla. 20 non, 16 anos. Estouche falando hai 16 anos. E o ginecólogo púxome a parir, así de claro, dicindo que as nais éramos as que inducíamos as fillas a facer o amor cos noivos. Eu quedei alucinada, automáticamente deixei ese xinecólogo, busqueime un máis moderno, porque realmente pareceme que o que hai que facer cos fillos, non sei se estás de acordo, Lourdes, é informalos, para que despois non che veñan embarazados e ter que tomar medidas drásticas e lamentables. Pois na prensa galega puxéronme a parir. Pero bueno, eu son como son e iso non se pode evitar. Moi boas noites, señoras e señores. Para todos aqueles que aínda non saiban que fai Ana Quiro aquí no lugar, teñolles que explicar que Xosé Ramón Galloso está en Nova York porque o lugar foi premiado por todos os galegos que residen naquelas terras. Así que pediume que viñera eu a facer o seu luar desta noite e a verdade é que é unha gran responsabilidade, pero tamén é certo que confío moito no meu público de sempre e que se hai unha falta, que supoño que haberá máis de unha, saberá disculparme, porque o que tedes claro todos vos é que eu vou a facer con todo o meu corazón. Así que moitas gracias e boas noites. Pois mira, en principio, outra rutada miña, aceptar o programa, porque sabía onde me metía, sabía que era suplantar durante un programa todo un lugar que duraba 3 horas e pico a un presentador como José Ramón. E saleu adiante, non como con Galloso, pero procurei sacalo adiante. Para Luar foi unha auténtica honra que Ana Quiro presentara o Luar aquela noite. No Luar presumimos de poucas cousas, pero das poucas que presumimos, presumimos. Do noso público, de que Luís Tosar traballou no Luar durante temporadas, de que Paula Vázquez foi presentadora de Luar e de que Ana Quiro presentou un programa de Luar de arriba a baixo. Se algunha vez quixeras atoparme cando volvas outra vez aquí, soamente co desexo saberei e ilusionado agardarei por ti. faremos revivir todas as cousas que fixeron nacer este amor. E cando volva a verte será tonto repetirche que te quero. Unha honra porque Ana Quiro, non olvidemos, é a madriña de Luar, porque no primeiro programa que fixemos de Luar, o número 1 de Luar, a gran artista convidada aquel programa era Ana Quiro. Alecrín, alecrín dourado, que naceu no monte sin ser semiado. Alecrín, alecrín dourado, que naceu no monte sin ser semiado. Ai, amor, amor, quen che dixo a ti que a flor do toxo era o alecrín. Pois eu atopábame mal, xa facía
como 6 ou 7 meses que estaba nas mans da xinecóloga, do endocrino, a min doíame moito o vientre e non me atopaban nada, non había maneira de atopar ningunha cousa, ningunha normalidade. Un día atopeime peor que os outros, moi hinchada, e dixenlle a Carlos, lévame a urxencias porque eu morro reventada, como se fora a dar a luz. Levoume ao San Rafael daqui da Coruña, e o médico de guardia, que era un rapaz novo, tumboume na camilla, miroume e fixo un xesto que a min chamoume a atención, non? Pregunteille que tiña. Dixo, bueno, hai que facer probas, pero, bueno, vostede de que sospeita, dígame o que pensa que pode ser, non? Entón díxome, bueno, é que, nada, fáleme porque quero sabelo, eu son unha persoa forte, eu quero saber o que teño. Díxome, bueno, pois a min pareceme que é un cancro de ovarios, que fixo unha ascitis que reventar dentro do ovario e soltar o líquido que tiña o cancro por todo o vientre. A verdade é que me tuveron ali no San Rafael facéndome probas hasta confirmar que efectivamente era eso. Cando xa mo confirmaron de todo, a mí non se me ocorreu outra cousa que chamar o doutor Hugo Vázquez, que o tivera en Tardes con Ana, o dermatólogo, moitas veces era un amigo xa máis que médico, dixenlle, Hugo, teño cáncer, a donde vou? Vou a Houston, vou a Navarra, vou a Madrid, a donde me dirixo? E me dixo, como? Ti quedas aquí en Galicia. Temos en Santiago, en Coruña tamén, pero aquí en Santiago eu coñezo personalmente o equipo de oncoloxía que é dos mellores de España. Bendito día que lle fixen caso porque o día seguinte xa me recibiron, fixeron unha analítica do líquido que había no vientre, xa me puxeron a quimio. Efectivamente era un cancro de ovario. Estiveronme puñendo quimio durante 4 ou 5 meses e despois a primeira operación que durou 11 horas e media. Foi terrible, agresiva, sacaron todo o que se podía sacar, desde o bazo hasta ovarios, matriz, parte do intestino, parte do colon. Me deixaron pesando, eu creo que 6 ou 7 kilos menos, de tanto como me quitaron. Dixeron que a zona estaba limpa, pero ao cabo dun tempo reproduciuse, fixo unha metástase nos ganglios claviculares, seguiron cambiándome a quimio, o doutor López, que é o meu oncólogo, bendito doutor López, sempre que veía a oportunidade de cambiar de tratamento, cambiábame, eu sempre, cos ollos pechados, aceptei todo o que el me dixo que tiña que facer, e aquí estamos 4 anos e medio despois de descubrirse, loitando. Eles mesmos din que non se explican como estou viva aínda, porque contaban un ano nada máis comigo. Pasei xa por 3 operacións, e aquí estou. Desde o primer día, ela quería trasladar á sociedade galega o que era esta enfermedade. Ela puxo todo o que tiña que poñer para que a xente vira esta enfermedade con esperanza. A forza que ela ten e que transmite aos demais e que fai que os demais acollan é o que fai que ela este así de ben mirando para todo o mundo e preocupándose de todo o mundo. Así que a piques de debutar? Sí. Pois toma, isto é para ti. A min deume moita sorte e seguro que a ti tamén. Ai, moitas grazas. De nada, muller. Ben, pois teño que marchar, que están agardando por min. Sorte a todos nesta nova andaina. Moitísimas grazas. Grazas. Adeus. Hasta logo. Ana Quiro! Ana Quiro! Estivo aquí, no meu bar! Hai algo máis de 2 anos, sobre o 2007, estábamos poñendo en marcha os Atlánticos. Era moi importante que se sumara a ese impulso na ficción o madriñazgo, digamos, de Ana Quiro. Eu fun ver a Ana, xa estaba enferma, e a mí me maravillou a fortaleza coa que levaba a súa enfermedade. E o único que me pediu, que o manifestou con toda a naturalidade, que tiñamos que facer cadrar o plan de produción cas súas sesións de quimioterapia, porque nos días inmediatos a quimioterapia ela se sentía fatal. Fixémola así e apareceu no set, maquillámola, puxose a súa perruca
e como unha raíña. O médico oncólogo, Dr. López, díxome claramente que ele iba a poñer o 50% para curarme, pero que o outro 50% tiño que poñer eu. Entón, decirlle a xente que non importa que te quedes calva, sin pestañas, sin cellas, que que perdas 19 kilos como no meu caso. É igual, o importante é ter sempre claro que te vas a curar. Que polo menos estás facendo o posible ou imposible por sair desta enfermidade. E iso creo que axudou a moita xente porque tiven moitas respostas de xente que está como a min e que colleu forzas a partir dese momento. E iso dame unha fe tan grande e poder estar na miña terra e coa miña xente como a sempre, coa miña familia perto de min, dame unha seguridade que seguro que non tería lonxe de Galicia. Eso é moi bonito. Ana Quiro, que é unha muller galega, pois unha das grandes mulleres da nosa... Sí. Salir un momento. Ana. Sí. Está, a ver, unha muller... También lo tengo yo. A ver, porque eu non estaba vendo a tele, espera que antes da gallego. Mira, de onde ven vostede? Yo soy francesa, pero gallega de corazón. Ah, e está vostede vivindo aquí? Vivo aquí desde el año 68. Y hay que luchar. Ana, ¿estás mirando? Estou vendo a señora que está como eu, calviña de todo, pero que guapa que a vexo tamén. Moi ben, pues outra muller valiente que esta noite nos acompaña. Moitas gracias. Moitas gracias a ela tamén, un bico moi forte. Tiveme que acostumbrar a esa imaxe, e despois xa quitei a perruca, empezou a medrarme o pelo algo, nin o tinxín, porque non me permite a quimio tinxilo, nin tampouco puxen máis perrucas. Solo o día da boda. Sentime un pouco coqueta, entón ese día puxen para as fotos e para o vídeo, eso, con Carlos, puxen a perruca. Sí. Empecé a darlle máis importancia que xa lla daba moito as cousas pequenas, as cousas que o mellor pasabas a vista por elas, pero non profundizabas. A coller a vida con un pouco máis de calma, a decir que todo quedaba aquí, o día que faltemos, que non te levas nada para outro mundo. A practicar máis, eu sempre fun católica, pero empecé a practicalo máis. Recurrín a Santa Bárbara porque tronaba. Pero tamén teño que decir que me axudou moito a miña fe, a miña creencia. E, bueno, pois aquí estou. Que importancia ten a familia, a tua filla, os teus netos, agora, neste momento? Toda, máis que nunca. Eu sempre loitei pola miña filla para sacala adiante e para que fora unha muller de ben, sobre todo, unha muller con bons sentimentos, que o é, a Deus gracias, ahora estamos devolvendo. Eres como una rosa temprana que se posa en mi ventana y me hace respirar. María é a miña mellor canción. E quero dicirlle diante de todos vostedes que a quero con toda a miña alma e que todo o que fixen hasta hoxe fíxeno por ela. Creo que a tua neta é a que quere seguir os teus pasos, non? Que vai seguir a carreira artística. Sí, pero é o que quixo facer sempre. Ela non quixo estudiar. Ela sempre tivo claro que quería ser artista, como a min. Dixeche que ibas a cantar o Tren, Eva. Sí. A ti non che importaría, supoño, que túa nai e máis eu che fixéramos os coros? Non. Deixasnos? Sí. Teño que decir que rechacei moitas homenaxes porque atopeime moitísimas veces sen forzas. Porque a quimio machácate, igual que queima as células canceríxenas, queima as células boas do corpo, os hematíes e todo que tes bo no corpo, as plaquetas e todo, non? E hubo veces que me quedei con 100 plaquetas e non tiña forzas nin para decir hola. Entón, en Barcelona, en Canarias, en Bilbao,
quixeronme facer homenaxes en moitos sitios, pero que eu non tiña forzas para acudir a eles, e pídolles disculpas, entenderono todos perfectamente, porque se non hai forzas non podes sacalas de ningún sitio. O outro día baixamos aquí á lagoa en Mera, había unha xuntanza de habanera, de corais, coa nosa de Mera tamén, e cando rematou, desde o alcalde de Oleiros e a súa dona, viñeron as dúas corais invitadas, que unha era de Vilanova da Cerveira e outra era do Bierzo, viñeron a saudarme porque eran fans meus. Eu sabía que os galegos sí que eran, non? Pero que viñera tanta xente de fora a abrazarme, a desexarme que me recuperara pronto, que me daban forzas para seguir loitando contra o cáncer. Sentíme tan a gusto que lle dixen a Carlos á volta: daste conta que o meu público sigue sendo meu? E como non yo vou agradecer? Se eu estou aquí, se eu cheguei a ser Ana Quiro por eles, senón que iba a ser de min? Eu nunca houbera triunfado na canción. Eu diría que, eu digo, non? Que se morro agora, por exemplo, agora dentro dun ano, que vou no meu tempo, en primeiro lugar, que teño xa unha idade, 68 anos, non está nada mal, para deixar feitas as cousas nesta vida. Teño a miña filla e os meus netos colocados no mundo, sentirío por eles, sobre todo por Carlos, que sei que o iba a pasar moi mal sen min, pero fixen o que quería nesta vida. Cantei, que foi o que máis me gustou na vida, conseguín unha estabilidade económica para a vellez, para agora, cando xa estou xubilada, non ter que arrastrarme polos escenarios dando pena. Bueno, creo que cumprín con todos os desexos que pode ter unha persoa cando ten 68 anos. Dicirlle, sobre todo, ao meu público de sempre, que moitísimas gracias por estar aí, por todas as axudas que me chegaron en forma de rosarios, estampas, auga de Fátima, oracións, por demostrarme que sempre estiveron aí ao meu carón e que seguen estando na miña enfermidade, que yo agradezco moitísimo e que se estou aquí, estou aínda viva, é por todos eles e pola miña familia e os amigos. Gracias.